Para facilitar ás empresas a planificación dos próximos investimentos, o IGAPE adiantou o mapa de axudas previstas para o ano 2023. Un dos programas que se poñerá a disposición das PEMES galegas é o programa Reacciona. Estas axudas consisten en proporcionar ás PEMES servizos de mellora competitiva. Hai que ter en conta que os solicitantes deben contar alo menos con 3 efectivos. Os servizos aos que se pode acceder van dende o desenvolvemento estratégico ata a innovación, pasando pola digitalización. A previsión é que este disponible para solicitalo no segundo trimestre de 2023. Neste segundo trimestre, tamén se abrirá o prazo de solicitude das axudas á digitalización da industria 4.0. Hai que ter en conta que para optar a estas axudas debemos propoñer un proxecto cun investimento mínimo de 12.000 euros máis IBI. Se resultamos beneficiarios, poderán só ter unha axuda de ata o 50%. Un programa que se estreou no 2022 e se reeditará no 2023 son as axudas aos proxectos de economía circular. As axudas poden chegar ata o 50% naqueles investimentos que vayan orientados a reducir, reutilizar e reciclar os recursos. O prazo de solicitude, previsiblemente, abrirase durante o primeiro trimestre do ano 2023. Outra novidade que se reedita son as axudas para os investimentos en logística avanzada e sostible. Debemos ter en conta que o proxecto que se propoña a IGAPE debe ter un investimento mínimo de 200.000 euros, para o cal se pode obter unha axuda dunha porcentaxe do 50%. O prazo de solicitude prevese que se abra no terceiro trimestre de 2023. No segundo trimestre deste ano 2023, e só para aquelas empresas do sector da industria ou do sector turístico, poderán solicitar as axudas para investimentos productivos. Subvencionarase a obra civil, os equipamentos ou a maquinaria. A porcentaxe subvencionable acadará ata un 35%. Vistas as boas cifras de exportación galegas, o IGAPE segue apoiando os procesos de internacionalización das PEMES. Volveránse a publicar no primeiro trimestre de 2023 as axudas para a elaboración e execución de plans de internacionalización digital. Estes proxectos deberán contar cun orzamento de entre 18.000 e 100.000 euros e poderán optar a unha axuda do 80%. Tamén se publicará neste primeiro trimestre de 2023 o programa Galicia Exporta Empresas, onde se apoia a asistencia a feiras, as actividades de internacionalización inversa, traendo prescriptores ás nosas instalacións ou incluso as pólizas de seguro á exportación. Estas axudas contan cunha porcentaxe subvencionable do 70%. En terceiro lugar, volverase a poñer á disposición das PEMES galegas as axudas para a contratación de persoas expertas en comercio exterior, coa liña de xestores de internacionalización, onde se subvenciona ata o 90% dos custes desta contratación. Por outra banda, e deixando de lado as axudas a fondo perdido, o IGAPE volverá a poñer a disposición das PEMES galegas as axudas financeiras, en colaboración coas sociedades de garantía recíproca e as entidades financeiras. Estes apoios consisten en préstamos ou avais para facilitar ás PEMES o acceso á financiación. Ademais, o IGAPE conta con liñas propias de préstamos. Estes préstamos estarán á disposición das PEMES o primeiro trimestre do ano 2023 e poderán empregarse para a realización de investimentos estratégicos ou para a financiación de circulante. Xa para rematar, lembrade que, se precisades apoio co vosso proxecto, podedes solicitalo a través do formulario disponible na web responde.igape.es.